Por lo tanto, plan de viabilidad invernal de la Xunta de Galicia, activa 1 de novembro, está activo hasta o 30 de abril, do ano que ven, bueno, o que queremos evitar riscos e, por lo tanto, dotalo de todos os medios materiais e o máis necesarios para que as estradas da Xunta estén en condicións óptimas no inverno. En Galicia ese plan conta con 26 centros, máis de 5.000 toneladas de fundentes e máis de 500 traballadores profesionais para atender as incidencias nas estradas e velar polas condicións de seguridade viaria. Por lo tanto, poñemos medios e esforzos para garantir a seguridade viaria, un factor a seguridade viaria imprescindible que é a implicación de toda a ciudadanía. Eu creo que ningún plan pode sustituir a prudencia e concienciación das persoas e, por lo tanto, aproveitar pois para facer un chamamento aos condutores que atendan e sigan as recomendacións da Dirección Xeral de Tráfico, chamamento que facemos sempre, pero máis aínda hoxe, bueno, tendo recente pois a data do Día Mundial para atender as vítimas de accidentes de tráfico.